Houbo bo ambiente de derbi en Abegondo, bancada teigada e dous equipos moi necesitados. Tito Ramallo foi anfitrión e os seus xogadores tamén atentos aos pequenos detalles. Dani sacou rápido unha falta e a xogada acabou en gol, mediante un gran pase de Juan Carlos a David Añón. O porteiro detivo o primeiro disparo, pero case sen ángulo o xogador local acadou o 1-0 aos 10 minutos de partido. Pero a escena ia mellorar para o Montañeiros tras esta falta que bota Iago buscando a Michael. Na posterior disparo a porta, o balón pega en Insua e o árbitro decreta penalti, moi protestado polos locais. O propio dianteiro ex do Deportivo marcou o gol do empate dende os 11 metros no minuto 35. Non foi a tarde de Insua. O central de categoría xuvenil foi expulsado tras recibir o segundo cartón amarelo por este agarrón a Rubén Rivera no medio do campo. O Deportivo B tivo que xogar pois toda a segunda parte con 10 homes. Nosotros no nos queríamos conformar con el empate, teníamos que ir a por el partido con uno menos ante un equipo que si te desproteges te hace muchísimo daño. Asumimos un riesgo controlado y al final tuvimos premio. O segundo tempo en Abegondo foi moi intenso, cun fútbol moi vivo de rápidas transicións e algún que outro reto ben solventado polos porteiros, Diego Rivas e Diego López. Iso ata que o Montañeiro errou atrás. Gonzalo quixo cederlle o balón ao seu porteiro, pero o que fixo foi asistir a Dioni, que non perdoou a oportunidade. Marcou o 2-1, que xa sería resultado final. 8 xornadas levaba o Deportivo B sen cañar, aliviou a súa situación con estes 3 puntos, aínda que segue en descenso. Zona de risco a que se achega perigosamente o Montañeiros. A verdade que en principio non esperábamos este revés, ante un rival en principio directo, aí abaixo. E bueno, pero non nos queda outra que levantar a cabeza. O partido rematou coa expulsión de Iago Iglesias con cartón vermello directo tras esta acción co deportivista Cano.